O público encheu o Auditorio Municipal de Vilalba na inauguración oficial das festas de San Ramón e Santa María, acto a que asistiu o deputado de Promoción Económica e Social Pablo Rivera xunto a outras autoridades. Os sons das cantareiras de Lambe Lambe abriron a gala e deron paso á entrega do premio do 51 Certame Literario de Vilalba, que a gañadora deste ano, Patricia Torrado, recibiu de mans da alcaldesa Marta Rouco. A poeta foi recoñecida con este galardón, o máis antigo e mellor dotado económicamente de Galicia, con 7.000 euros, polo poemario Nakba, no que se denuncia a situación de Palestina. O acto continuou ca actuación da Escola de Movemento, que bailou a súa interpretación das festas patronais da capital da Terra Chá. E a continuación tivo lugar outro dos momentos culminantes do encontro, o pregón a cargo das irmáns Yolanda e Igma Purriños, dúas profesionais de recoñecido prestixio que contan con destacados premios e levan amosado o seu traballo en numerosas exposicións. Na súa intervención, as fotógrafas vilalbesas viaxaron no tempo e fixeron un percorrido polas súas experiencias relacionadas cas festas, como a xira, os bailes tradicionais ou os xogos infantís, que foi acompañado pola proxección dun vídeo con imaxes que amosan a súa traxectoria persoal e profesional e o seu vínculo con Vilalba. Tralo pregón, a gala seguiu ca actuación doutros irmáns vilalbeses, os rapeiros Xera e Sile. E como colofón, a banda de música de Vilalba e todo o público en pé cantando con Rosana Domínguez o himno galego.